O tema, hoxe temos que facer unha predición para a primeira e segunda división. É o que imos facer, hai 3 equipos e é o que imos facer. Non sei se queredes seguir falando un pouquiño do Celta, se queredes facer xa as vosas predicións, se xa falaremos máis adiante de Giraldez e toda a movida, ou non sei, que queredes facer? Pois mira, eu non sei, eu creo que gustaríame dicir tamén, por exemplo, co tema de, bueno, que decía Eros do tema de Benítez e tal. Sí que é certo que, o sea, foi ao final saiu horrible, non? A experiencia de Benítez o paso polo Celta e demais. Pero sí que é certo que ao principio estaba convencido de que me parecía unha boa fichaxe. Eu creo que a maioría do celtismo, todo o mundo, despois haberá xente que dirá que non, que ele non pensaba, pero que realmente o Celta tamén necesitaba un proxecto este ano do centenario, un proxecto en principio sólido, sabes? Un proxecto que pudera ser sólido, con un entrenador importante, con xente que en teoría viña a ser a puta hostia aquí, como se soe decir, como Luca de la Torre ou Cervi. Pero bueno, fichajes que iron mal e que se vai facer, incluído de Benítez, que se fatal. O que mellor saliu foi o himno, sen dúbida, non? O himno Zetangana, nominado aos Grammy Latino, o mellor videoclip. Que opinades de Zetangana como músico? Pois moi innovador. Que volva xa. Moi innovador. Que volva xa. E como celtista, que opinades de Zetangana? Pois, bo celtista. Bo celtista. Cantos celtistas se fixeron moi no centenario ao seu equipo? Pero que é mellor, celtista ou cantante? As dúas cousas. É que eu creo que para ser celtista hai que ser un pouco cantante, non é? Podes amosarnos as túas dotes de cantante? Entonces, cantante no sentido figurado. Pero sí, o sea, moi de nivel, eu creo. Bueno, nos seus ámbitos. Que vos parece se facemos a predición de que creemos que vai quedar o Celta este ano en primeira división? Que empezou moi ben, empezou incluso líder. Sigue moi ben. Sigue moi ben. Sigue ben. Sigue Hai boas moi ben. sensacións. Boas vibras. Eu Que son 9 de 18, non? Sí, 9 na casa. Logo xa fora da casa ainda creo que o Celta para pensar en máis ten que arranxar sí ou sí o problema que ten cos centros laterais, porque iso é hai un centro lateral do Celta, a min dame un infarto directamente, porque xa non ven de seguridade do porteiro, porque moita xente ao principio estaba insegura con Iván Villar, é que literalmente hai marcaxes que non existen. Outro día Guaita, os de Guruceta. Sí, decía xente en Twitter que o partido de Guaita chega a facelo Iván Villar e corría a sangue Pode ser no celtismo. Pero sí que eu creo que se arranxas ese problema, soñar con Europa non é descabellado. Eros tira unha Europa. Eu tiro unha verde, unha Conference League, e ir a xogar contra outro. A saber. contra o segundo da Liga Gibraltareña. Que equipo complicado, seguro. Pa Celta, sí. Pa Celta, sí, todo é complicado. Pois, eu é certo, o sea, eu para tirar unha como se chama? Unha cábala, como se chama? Sí, Sí, unha cabra. Unha cábala. Cábala. Sí, unha cábala. Pois eu creo que o Celta, falando do Celta, hai que ter en conta sempre os outros equipos, non? Como pasou estes anos, que nos salvamos gracias a que había 3 equipos sempre peores. Pois este ano eu creo que vai ir un pouco na mesma liña, non? Este ano parece que o Sevilla non vai estar ben, parece que o Betis non vai estar demasiado ben, hai algún máis por aí, non? Destes que están arriba, a Real tampouco anda moi fina, parece. Entonces eu creo que se ten que caer algún deses equipos para que o Celta poida aspirar a sexto, sétimo. Se non, eu creo que entre os 10 primeiros que debería. O sea, eu diría entre os 10 primeiros. En caso de que non funcionen eso, Betis, Sevilla, algún destes equipos, pois colarse aí. Máis Ou a conservador. opción Copa do Rei. Tamén. Claro, eso que casi son por outras fin. prediccións. Prefiro ganar a Copa, Europa por aí. É que eu creo Sería que espectacular. Sería espectacular. eu creo que o que ten que aspirar o Celta é unha tempada tranquila, que non sufrades ata o final como os últimos anos. Penso que se vai dar, que non vai sufrir este ano por idea, por como sensación. A verdade te conta, cos puntos que leva agora o Celta se está medio salvado. Ten un cuarto, claro. É que ao final, é que é así de lamentable a primeira división, o sea, Sí. agora mesmo o Celta gana 3-4 partidos máis, está salvado. O que decías, a Real, por exemplo, un equipo que penso que sí que vai ir para arriba cando empece a funcionar un pouco. Pero sí, eu penso eso, que o Celta este ano que ten a Copa é unha moi boa opción, de feito, que sempre está aí soñando ca Copa. Penso que unha boa opción é pasar unha temporada tranquila. A verdade é que sí que a Copa po Celta é como po Atlético a Champions, un pouco. Seguinte predición. Pois eu son moito de Giraldez, ilusioname este Celta.
creo que para o espectador neutral hasta é bonito velo. Sí. Pero vou ser un pouquiño máis conservador. Creo que sí se van salvar, non van pasar demasiados apuros, pero Europa queda un pouquiño longe. Pode que quede longe, sí. Eros o mellor que entouse un pouco. Ao final de tempada volveremos a repasar o que dixemos se o Celta... A ver, eu creo que eso, o sea, o principal problema é que o Celta é o equipo que máis goles encaixa. Un dos equipos que máis goles encaixa é, me parece que é con Las Palmas, non estou seguro, porque vin o dato en Twitter onte, que é o único equipo que non tivo ainda unha portería a cero. Así que eu creo que ese problema defensivo tense que arranxar xa para aspirar a máis. A Champions, incluso. No, a ver, porque está Borja Iglesias a tope, está... Sí, pero sí que é certo, o Celta facía falta por lo menos un central e un porteiro, eu creo. Sí. A que porteiro ficharíades para o Celta? Eu, a calcara de primeira división. A Ter Stegen. Vale nos calcara de primeira división. Está libre Keylor Navas, creo. A min gustaríame Arnau Tenas, que sonou o ano pasado, Arnau Tenas bastante bom, sí. Titular ca España Olímpica. pero no PSG non albisca minuto. Non albisca, non. Está complicado. De feito, agora, non sei se viches outro día o partido de Champions do Paris Saint-Germain contra o Girona, xogou un tipo así moi parecido ao rollo Karius, cun... Biches? Non. Tipo rarísimo. Eu non este tipo, parece- odio eterno full moderno. Claro, bueno. Eu vi Eso non lo Encima eran dous de fútbol moderno, así que non. Bueno, pois nada, pois aí quedan as nosas prediccións do Celta. Pasamos a segunda, que senón enredamos que te cagas, Sí. O sea, imos a segunda división, imos 15 minutos, temos aí a Dari co cronómetro. Imos co Depor e o Racing, non? Que tampouco comezaron moi ben, que se diga. Podemos dicir que empezaron mal incluso. A verdade é que ten moi mala pinta, sobre todo eu creo que máis o Racing, eu creo que o Depor ao final acabará saindo para diante. Ou acabarán sacando, se non dá. Moi ao teu pesar, non? Moi ao teu pesar. Ou acabarán sacando para diante, pero bueno, Sí. supoño que ao final é normal tamén, non? Ao final levan moitos anos fora do fútbol profesional e, joder, ainda que Mella lle máis un auténticos cracks mundiales, é necesaria unha fase de adaptación en segunda división e, bueno, estalles costando un pouquiño, parece. Sí. Bueno, este fin de semana, Deportivo 0, Burgos 2, Racing 1, Albacete 4, na casa, os Na dous casa, perderon os dous na casa. O Deportivo hai que dicir que pecha Román non pechou ben. No. Non tocou ben, non. A verdade é que non. A verdade é que non. Eu vexo, o meu problema co Depor está en que creo que Idiáquez ainda ten que axustar pezas na ofensiva. O sea, Diego Villares de lateral dereito, paréceme que... Eu entendo ese movimento, entendo os movimentos que quixo facer Idiáquez, pero ten que... Eu penso que é máis o que di Vieito, sobre todo o de adaptarse á categoría, non? De feito xa foron laterales Mella e Villares, non? Tampouco me sorprende o de Mella lateral esquerdo, porque é un tipo con que pode xogar de carrilero por aí e tal, pero... É que eu moito de extremo, o sea, segunda vez, sí, pero eu tampouco vexo tanto de extremo, vexo máis de carrilero, de lateral, de verdade. É que de carrilero creo que con É unha máquina. terceiro É que- central É que eu fiable. a min pareceme máis, porque creo que eu que sei, non sei. Creo que a súa forza é máis o físico que o mellor desborde, eu que sei, un pa un e así. Cóstelle máis, eu creo. Bueno, Eu creo que lle dá mellor chegar desde atrás con metros, sabes? A min gustame máis. Ten moita potencia, a min pareceme que desborda ben, Eu Desborda ben, contesto- pero con metro, cando ven carreira. Moi diferente a Jeremai, eso é certo. A min gusta máis Jeremai, Que houve este verán? Era europeo mundial. Europeo sub-19. Cuidadito, Mella. Mellor Sí, espectáculo cuidadito. a nivel Pero, estamos falando. sabes, ao final hai que Hai contexto, hai contexto. Sí, aquí venche un tipo de 33 anos do Albacete central, menda chunga. Gese e de lo feo eran fenómenos tamén nos Sí, fenómenos. claro, por eso hai que ao dar final hai que en primeiro non valía. Hai Eu que- creo que É futuro balón de oro, eres. Sí, Eu creo que con eses tres centrales tamén lle das máis espacio a xente de arriba, a poder adaptar a Mario Soriano, mellor telo caído a banda, inda que a min gustame media punta. Gusta vos Mario Soriano, sí. A min é un xogador que me mola. Moi bo xogador de balón. Polémica, non, este fin de semana, porque puxo caras ou non sei que, non? Non o vi, pero Xogou tampouco. pouco. Xogou pouco, creo que puxo caras no vestuario, no banquillo. Tamén xogou pouco Pecha Román. Pero non houbo queixas.
Bueno, que vos parece se predicimos non falamos nada do Racing, pero ahora nas predicións falamos un pouco dos dous. Comezamos polo Depor, que vai un pelín máis arriba. Estamos dous en descenso, se non me equivoco, Sí. Non te equivocas. É dicir, o Depor leva 4 puntos, Sí. que o único partido que gañou foi contra o Racing. Efectivamente. E o Racing leva 3 puntos, 3 empates. Sí. Vale. Eros, predición dos dous. Se vanse salvar ou non? Hai ascenso ou non? A ver, eu creo que o Depor que se vai salvar non vai ir a playoff, pero eu creo que é un ano no que te tes que asentar nunha media tabla, pode ser media baixa, media alta, pero ao final a segunda división por algo lle chaman a hipertensión, o sea, Joder. o Racing sí que eu creo que as vai pasar bastante máis canutas, porque Moito cambio, non? non sei, sí. Sí. Vieito, ti que Pois eu penso prácticamente o mismo que Eros, a verdad. Creo que o Deportivo lle vai costar, bueno, lle está costando xa adaptarse un pouco á categoría nas primeiras xornadas tal, pero creo que ao final que vai ir para arriba, non ten, sobre todo polo, bueno, a xente que ten a masa social e todo, a banca, bueno, ao final todo suma, non? A par que o Celta, non? Están aí. Sí, máis ou menos, sí. Bueno, eso eu creo que ao final acabarán salvándose. Non sei se lles dará para meterse arriba, eu creo que non tamén como Eros, porque ao final estás un inicio así, a segunda é complicada. Hai moito equipo, sí. Pero claro, é complicado. E despois o Racing, pois tamén vexo un poquinho máis complicado, mellor. Por eso, porque houve moitos cambios, ao final é un equipo que tampouco está sentado na categoría, porque aínda que a temporada pasada foi moi boa, son un recién chegado, sabes? Bueno, van a ter posiblemente complicado, pero bueno, esperemos que poida manter a categoría os dous. Mouti, que opinas? Eu creo que o Racing se vai manter. Non vai ser unha tempada como a pasada, pero eu creo que se vai manter. E no caso do Deportivo, eu aquí sí que tiro para arriba. Creo que non vai ser ascenso directo. O Depor ten malos recordos con playoff últimamente, pero creo que pode estar aí a cousa. É que ti non ves como son. Están en descenso, e están falando de ascenso, é que é increíble. Aí Despois da segunda volta do ano pasado non queda outra. é unha tripla. Eros dixo que, bueno, o Celta está aí a 2 puntos de Europa ahora mismo. Sí. Pero bueno, é un triple que ao final de tempada veremos. Creo que hai marxe de mellora, entón. Sí, aparte hai que ter en conta tamén o que pasou o ano pasado, non? Que foi unha cousa, era outra categoría, pero era unha cousa tamén que o Depor estaba defenestrado ao principio, ao final, pois, sacoulle partido idiota. Ao principio era idiotez, ao final gouz en de idiáquez. Non sei se vos acordades. Sí. Tipo listo, Idiáquez. Sí. Moi Fixo ben, Billetitos de oro. Sí. E o tipo tuvo que aguantar unha presión ano pasado ao principio que non era nada fácil. Non é fácil ser entrenador do Depor chegar co objetivo de ter que arrasar e empezar así como empezou. Iso é moi complicado. Sí. E ao final levantou o equipo e, non sei, moi meritorio, a verdad. Pois eu vou na mesma liña que vos, confío un pouco máis no Racing, a pesar de que ten un equipo moi diferente o ano pasado, sigue un pouco, para min Parralo é a clave do equipo, ten que buscar as chaves para dar ese Bo adestrador. ese clic, non, que lles permita sumar. A Malata vai ser clave e no o Depor eu penso que vai ir para aí, porque cando os xogadores empecen a adaptar a categoría, moito chaval novo, tal. Eu penso que o Depor vai ir para arriba, non vou dicir que... Canto para arriba vai ir o Depor. Móllate, cagón. Vou dicir que Claudio Bobú vai marcar. Hostia, sabes algo de Claudio Bubú, por certo? Estará xogando por aí no algún lado. Tirarías, Espero que sí, polo vendo fútbol. Estará nun retiro espiritual. Sabe de onde está. Bueno. Estará con Pionesisto por aí. Nada, pois... Sí, nunha finca portuguesa. Pois sí, Comenda ayahuasca. nada, eu penso que o Depor vai ir para arriba e o Gallá este en playoff. Non se mollou moito, non? Pero... Claudio Bobú está no RC Calais da Regional 1, sexta categoría do fútbol francés. Bueno, sigue intentando cumplir os seus soños, Claudio de Claudio Bubú. marcar goles, aínda que sexa en preferente francesa. Sí, sí. Pero bueno, Bueno, creo que marque moi. Hai que había que enterarse dos gols que leva. Sí. Hostia, podías Vamos a entrevistalo. Sí, facer un seguimento de Claudio Bubú, No, pode ser. no RC Calais, eu Home. creo que o departamento de prensa vai ser benévolo. sí, pois sí, podíamos miralo, Sí, e sí, digo a ver. totalmente en Sí, serio, sí, no. falar o seu paso polo Depor, polo Celta, un tipo que estivo nos dous equipos. Certo. Joder, Que ao final é o protagonista de Tenías que haber tirado. como é verdad. queremos. Wow, claro. Deulle unha Europa League ao Manchester, hai que acordarse. A Mourinho. A Europa, a Pogba, o triplete europeo de José Mourinho Foi é gracias a gracias a Claudio Bobú. Manda caralho. Os efectos mariposa. Contribución á historia. Son de os Claudio. efectos mariposas e estas movidas. Cuidado.